escucha, nos escucha. Hola. Ahí pongo yo. Hola, ahora sí. De acuerdo, bueno, buenas noches, amigos, amigas, compañeros, compañeras, familiares, compañeros de Manuel Barros, rapaz de aldea, y compañeros meus, ¿no? Son dos generaciones que nos juntamos hoy aquí en este acto de entrañable, de recuerdo familiar, pero también recuerdo las loitas pasadas, ¿no? Primero quiero agradecer a la Unión Comarcal de Comisiones Obreras que colaboró activamente en la convocatoria y en la organización de este acto. Quiero agradecer a Museo de Arte Contemporáneo de Vigo, Marco. Es una grande satisfacción para mí, yo creo que para vos también, que esto que fue un centro de represión sea hoy un espacio de cultura. Y no día de hoy, 18 de febrero de 2014, un centro de memoria histórica a maneira de América Latina, donde fan dos lugares de represión centros de memoria histórica. Aquí estamos longe de eso, ainda, pero no día de hoy, 18 de febrero do ano 2014, o Marco de Vigo é un centro de memoria histórica para os traballadores y para todos los demócratas, ¿no? Veremos dos cortos antes de la película. Un primero corto de 8 o 10 minutos que fixo Suso Moreira. Suso Moreira es fillo de Antonio Moreira. Antonio Moreira era, con meu pai, traballador e músico. Antonio Moreira era barbeiro e músico. Meu pai era traballador do sector naval e músico de fin de semana. Suso fixo un corto coa grabación que Steve Sclair fixo da presentación do libro de meu pai, O rapaz de aldea, memorias dun traballador 1918-1976, que presentamos no ano 2008 na Casa do Libro. Será un corto para recordar o libro no que se basea a película que imos estrear hoxe. Logo vai un segundo corto de 11 ou 12 minutos coas intervencións que Pepe Camesselle tivo na presentación do libro en Vigo no ano 2008. É un pequeno homenaxe que facemos hoxe a Pepe Camesselle. O noso pésame e o noso cariño para Antonio Camesselle, o irmán Semedo, que está aquí con nós, ambos traballadores de Barreras, e Pepe, como sabedes, un dirigente histórico da Comisións Obreiras de Vigo, falecido recentemente, que recibirá o 22 de marzo, dentro de un mes, unha grande homenaxe no Centro Social de Caixa Nova, na Rúa Policarpo Sanz. Logo ven a película, que é o plato forte deste acto. A película é unha vida comprimida en 30 minutos dunha persoa igual ou parecida aos vosos pais e a vosos avós. Un traballador común, como non me canso de insistir, un traballador normal, pero eso sí, con conciencia política, con conciencia de clase. Un traballador do século XX, como miles dos que nos axudaron nos anos 60 e 70, especialmente na loita contra a dictadura, pola reconstrucción do movimento obreiro, pola reconstrucción da esquerda, pola reconstrucción da democracia. En fin, non vou falar máis. O importante é ver a película. Dis que unha imaxe vale máis que mil palabras, e eu podería decir que unha película vale máis que mil discursos. Esa película vamos a ver despois dos dous cortos, gracias a Maxia,
de Steve Sclair, que falará ao final, un realizador inglés que por as circunstancias da vida os anos pasados estivo aquí con nós e nesta alianza galego-británica pois nos permitiu dar producir esta xoia cinematográfica que é un traballador do século XX. En fin, máis nada, agradecer a vosa presencia e vamos disfrutar do cine.